O CIF Coroso celebra este mes o seu 50 aniversario poñendo foco na relación coas empresas. O 27 de xuño celebrarase a gala de aniversario a que asistirán máis de 400 persoas. A creación do CIF en Ribeira tivo o seu xerme hai 50 anos no actual mercado municipal. Ali implantouse hai medio século a formación profesional que foi medrando de forma exponencial no municipio logo de dar o salto grazas ao impulso do CIF Coroso. O centro está de celebración co seu 50 aniversario, pero este fito non sería posible sen un apoio fundamental. Dentro da relación coas empresas, este centro sempre se achegou bastante ás empresas e as empresas responderon. Vamos a ver. No ano 95 foi a Asociación de Empresarios de Ribeira que empuxo os cartos para o material do ciclo de carrocería, que non existía en toda España ese ciclo. Ese foi un proxecto que saleu de aquí, se lle presentou aos empresarios daqui de Ribeira e puxeron eles o material, 20 e pico millóns de época, o sea, en pesetas. En 1999, novamente, os empresarios de outro sector impulsaron un novo curso de formación profesional para formar a novos traballadores. Conscientes de que lles facía falta na contorna, tanto para os barcos como para as empresas da zona, o frío, foron eles quen impulsaron que houvese frío aquí en Ribeira. É ben reconocerlo dentro de que ahora estamos a punto de cumprir 50 anos. Así como da construción, que é moito máis novo, tamén saleu dos empresarios a proposta de pedir do centro da construción do Barbanza foron os que nos pediron que puxéramos a construción en marcha. Mentres que o ciclo de hostalería naceu da unión entre dúas administracións. Foi unha proposta do Concello xunto coa Xunta de Galicia nos dixeron e, de feito, usamos o que é a Plaza do Peixe, onde hai unhas instalacións de cociñas. É curioso, ora xa que o falastedes, porque este centro fai 50 anos empezou na Plaza do Peixe antigua. E ora volvemos aos 50 anos a volver a dar clases, inda que a nove, no mesmo sitio, a Plaza do Peixe, co cursos de restauración. A formación puxo no foco e impulsou o CIF Coroso, que está en pleno auxe grazas ao apoio e a demanda que hai da formación profesional. O centro terá o seu acto central o vindeiro 27 de xuño, coa celebración dunha gala na que se xuntarán máis de 400 persoas, onde se destacará a traxectoria de antigos alumnos, empresas colaboradoras, compañías que facilitaron a empregabilidade e persoal do centro.